gracias pola vosa presenza. Hoxe, quero aproveitar, en primeiro lugar, para felicitar e darlle as gracias polo traballo que está desenvolvendo a Concelleira de Servicios Públicos, Xardís, parques infantís, toda unha serie de tarefas que está desenvolvendo polo traballo e o empeño que puxo en que este priego saíra adiante. A verdad que eu creo que somos conscientes de que era unha das demandas que estaba a facer a cidadanía. Isto vai nos a permitir primeiro ampliar os espacios de actuación, chegando a barrios que antes non chegábamos con a frecuencia que a xente demandaba, e ao mesmo tempo vai nos a permitir incorporar toda unha serie de maquinaria que vai a posibilitar mecanizar os traballos e ser moito máis eficaces. Entón, basicamente agradecer ese traballo, animar a seguir traballando nesta línea, porque, o Carballiño necesita, mellorar sempre. Este é un novo servicio de limpieza para o Carballiño. Vai ser, eu penso que vaise notar moitísimo a diferencia de millora, dado que fixemos moito hincapé en na maquinaria, en ter non só no número de traballadores, que de 5 van pasar a 8, agora puntualmente incluso algún máis para poder reforzar o que é limpieza de rexistros de agua, de todos estes problemas que temos puntuales. E vai ser unha millora que os veciños van a ver, vaise ver do día a día. Entonces, este contrato, que é un contrato de 341.000 euros, creo que é esa cantidad, e vai a levar que unha das exigencias que nós puxemos do Concello a través dos pregos era a posta en funcionamento de medios mecánicos. Vai a levar unha decapadora de aceras, baldeadora de aceras de alta presión, barredora mecánica de aceras con terceiro brazo de aspiración, furgón con equipo de limpieza, de presión de agua quente para limpieza de manchas, de grasa, pintadas, vehículos auxiliares de transporte para levar a cabo a limpieza de zonas aleixadas ao casco urbán, baldeadoras mecánicas de calzadas con pértega de baldeo nas beiras rúas, sopradoras, desbrozadoras, todo eso. Desbrozadoras, digo, para esas ervas que hai nas aceras pequenas. Eles non van a desbrozar o que camiños. Os principais servicios a levar a cabo son barrido manual diario, baldeo de barrido mecánico de beiras rúas alterno, unha será baldeo, outro coa barredora, limpieza de pintadas, limpieza de sumideiros, decapado con alta presión das rúas Pionir do centro, eso anualmente, limpieza puntual de eventos e festas, en especial a do Festo do Pulpo e patronais, e lavado e mantenimento das papeleiras. E en principio, é todo isto. A maiores a empresa responsabiliza, iba nos pregos, o das campañas anuais de concienciación e formación do servicio, información deste servicio. E, estamos moi satisfeitos de poder haber conquerido este convenio, que esta empresa xa viña limpando antes, estes dous anos anteriores, e vemos que é unha empresa seria, entonces, estamos moi satisfeitos.